Martín Codax é unha das grandes adegas da subzona do Salnés, pero non é só pola gran calidade dos seus viños, senón tamén polo seu compromiso co medio ambiente. A compañía leva anos dando pasos para reducir a súa pegada de carbono. Este mes, a adega renovou o seu parque móvil adquirindo 18 vehículos eléctricos e híbridos. Dentro do radio do Salnés, os vehículos que eliximos son totalmente eléctricos e son os que utilizarán os técnicos dos viñedos nas visitas ás explotacións no Salnés, e a xente que se desplaza a outras adegas ou os comerciais que fan rutas e moitos desplazamentos, o vehículo que eleximos foi un híbrido enchufable, porque de momento, ao non haber estruturas de infraestructura de carga suficiente, totalmente eléctrico para desplazamentos moi longos por encima dos 300 km, pois non son viables, serían moi limitantes. Ademais, a adega instalou 9 postos de carga. Os vehículos cargaranse con enerxía propia, xa que Martín Codax conta co seu propio plan de autoabastecemento. Este plan, a parte da renovación da flota, contemplou a instalación de cargadores de vehículos eléctricos, que ademais o combinamos co o plan de autoabastecemento que tamén estamos que desenrolamos, de forma que a carga destes vehículos que se realiza durante o día está feita ca a enerxía que nos producimos cas placas solares. O plan de autoabastecemento de Martín Codax comezou no 2019 e conta na actualidade con 600 placas solares. O obxectivo da compañía é reducir a pegada de carbono e mellorar o coidado do medio ambiente. A nosa estrategia de dirección está moi integrada á sostenibilidade, e dentro da sostenibilidade, pois, a parte de outros factores medioambientais, sociais tamén, como cooperativa, pois un deles é todo o tema enerxético e a reducción de pegada de carbono, non? Entón, unha das medidas que podemos facer na nosa pequena escala para esa reducción da pegada é autoabastecer ou reducir o consumo enerxético, digamos, de fontes non renovables, e contribuir desa maneira a esa reducción da pegada, non? Esta estrategia comezou moito antes nos propios viñedos, xa que Martín Codax leva anos tomando medidas que teñan un menor impacto medioambiental, que aumenten o coidado da natureza e que reduzan o uso dos fitosanitarios.